Esta é unha cápsula conmemorativa que hai aquí no Parque Namba. E de noite chove, pero bueno, non é moi grande. Ten esa figura aí, ten aquí esta pasarela de columnas de pedra, ten árboles, obviamente, banquitos, a esa parte ainda non fun. Oh, mira que chulo. Esténdese hasta lá. Bueno, como de noite non se ve ben. Di que nesa cápsula do tempo están enterrados obxetos conmemorativos. Vale, isto volvo a ver de día. E ten unhas pistas para xogar.